A Xunta de Galicia continúa coa súa rolda informativa sobre o novo programa Nexos dotado con 28 millóns de euros, o que supón a maior contía destinada polo goberno galego a unhas axudas para impulsar a I+D+I colaborativa entre empresas e co apoio de centros de coñecemento en ámbitos estratégicos para a comunidade. Desta volta foi a quenda das empresas da provincia de Ourense. O que nos ocupa hoxe é a convocatoria Nexos, esta convocatoria que sae con 28 millóns de euros, que é unha dotación moi importante, que vai a financiar aproximadamente uns 50 proxectos, dependerá un poquinho do orzamento que cada un vai a determinar, ao redor de 200 beneficiarios máis ou menos, e con un impacto de movilización total en capital público-privado do redor de 50 millóns. La innovación ha dejado de ser una opción más y un gasto para las empresas y hoy en día constituye ya algo ineludible para no quedarse en el camino. Los presentes lo sabéis de primera mano porque la habéis incorporado ya en vuestras empresas y estáis interesados en seguir esta senda con proyectos como el que hoy nos ha reunido aquí en la CEO, ¿no? Yo creo que al final, lo comentaba antes, no tenemos un problema de lenguaje. A veces centramos la innovación en el I+D+Y y en muchas Is, pero al final estamos constantemente innovando, ¿no? Tenemos que saber que innovamos y la siguiente pata, pues que tenemos ayudas, porque a veces pensamos, bueno, si vamos a hacer esto, tendremos una ayuda. Bueno, pues como siempre tenéis ahí la CEO a vuestra disposición y nuestro gabinete técnico para que también sirváis un poco de puente con las ayudas de la Administración. Durante a cita explicouse a medio centenar de participantes dun xeito práctico as características de Nexos, ademais de atender as dúbidas dos asistentes. O máis relevante de Nexos é esa colaboración entre as empresas, non? Que vos pode permitir desenvolver aqueles proxectos nos que estades interesados e para os que xa tedes esas necesidades detectadas. Coa colaboración, sempre que queirades, das centros tecnolóxicos, dos centros de coñecemento, das universidades, de todo aquel que vos poida aportar un valor para o desenvolvemento do proxecto, porque tamén é verdad que as PEMES tedes a capacidade que tedes, algúns tedes xente adicada á innovación, outros non podedes ter, ou depende un pouco se sodes de base unha empresa de base científico-técnico ou de coñecemento, pois ao mellor xa tedes unha cultura máis extendida, a maior capacidade de desenvolver proxectos de I+D+I, pero bueno, sempre é interesante que esta convocatoria vos permita colaborar entre vos, entre as PEMES, e colaborar cos centros de coñecemento ou cos centros de soporte que vos poidan dar ese asesoramento especializado naquilo que precisedes.